Todo preparado contra el puñetero me lleváis de fuera a nuestra vida electoral alternativa galega de izquierdas. Comenzar esta comparecencia agradecendo en primer lugar a todos esos centros de hombres y mujeres que hicieron posible o resultado que parece vaya a ter Alternativa Galega de Izquierda, gracias a gente que confió en Alternativa Galega de Izquierda. Nos imos ser no Parlamento de Galicia dende o intre mesmo en que xa se constitúa nesta nova legislatura, imos ser os espartanos e as espartanas que nas Termópilas pararon aos invasores, onde fixemos unha aposta de enorme risco, que é o que lle corresponde facer a esquerda. Apostas de risco, todo o que faga falta sempre que se teña realmente os servicios dos cidadãos. Nesta campaña, todas e todos nós podemos percibir como efectivamente se reactivaba a cidadanía. Empezaban a ser cidadáns activos no canto de ser cidadáns desconfiados ou obligados que non se sentían con forzas para impedir que fosen reconvertidos en súbditos. E iso é o máis importante. Nos non fixemos máis que facer o primeiro treito dun camiño que realmente comeza a acelerarse agora a marcha a partir de hoxe mesmo. E, polo tanto, si Feijó pensa que por renovar a maioría do Parlamento xa vai ter un país pacífico de cidadáns máis mansos que as vacas, está trabucado. Esa cidadanía vai continuar e nos imos ser a vanguarda desa cidadanía. Non só quero reiterar a gratitude expresada por Yolanda en todas as dimensións en que la expresou, sino que quero, ademais, exhortar a toda esa cidadanía a que traballe e loite xunto connosco, todos abrazados, todos collidos da man, e efectivamente loitando todos os días no Parlamento e onde faga falta, sobre todo loitando nos espacios sociais onde xa a cidadanía está organizada, onde ten elaboradas alternativas, plataformas con alternativas que nos imos proxectar no Parlamento, pero que efectivamente serán eficaces definitivamente no momento en que fagan a masa crítica para darlle a volta a situación. E imos lograr, porque estou convencido de que este rexime ten os días contados. Nada máis e moitas gracias.